noite, señoras e señores, como sempre, un placer darlles a benvida ao novo repaso que, como cada semana na televisión local das Pontes, facemos da actualidade municipal. Comezamos abordando os temas destes últimos 7 días falando de inversión, porque 7,5 millóns de euros vanse destinar por parte do Concello das Pontes ao longo deste ano a distintos proxectos, moitos deles xa en proceso, outros en proceso de licitación e outros xa adxudicados. 55 obras que lles asumimos na nosa seguinte información. Case 7,5 millóns de euros en inversión. Esa é a cifra da que a pasada semana daba conta o Goberno Municipal e que supón un dos plans de investimento público máis ambiciosos dos últimos anos. E que entre proxectos xa en marcha, outros recentemente licitados e os xa adxudicados en proceso de iniciarse, o Executivo que dirixe Valentín González Formoso ten en carteira 55 iniciativas que se dividen entre o núcleo urbano e as parroquias, coa fin de mellorar as comunicacións, os servizos, renovar as infraestructuras esenciais ou recuperar espazos para uso e desfrute da veciñanza. No tocante ás obras que xa están en proceso, unha das máis significativas é a reurbanización da Praza do Barreiro, con preto de 375.000 euros de inversión, a que se suma a pista multideporte da Madalena, por 182.000, ou as melloras de servizos e pavimentos na cuarta fase da Avenida de Galicia no Rego do Muiño por 460.000 euros. No rural están en marcha a mellora de camiños municipais en Marraxón, Piñeiro, Porto do Liño e Terbá, a renovación de pavimentos na Rúa da Balsa e na Rúa Real, xa rematadas, ou a ordenación e posta en valor do Parque da Memoria Toxo Verde, cun orzamento de 1.055.000 euros. Por outra banda, a día de hoxe están adxudicados proxectos como a rehabilitación dun edificio na Praza da Igrexa, a creación dun aparcadoiro disuasorio no polígono de Penapurreira, a mellora da eficiencia enerxética e do alumeado público nas parroquias, a reparación do paso sobre o río Chamoselo en Pedrafita ou a mellora da pavimentación e servizos na Rúa Anduriñas, o que vai supoñer os 900.000 euros de inversión. E no que respecta a proxectos que están a preparar o documento de licitación, a inversión neste caso é de 2,2 millóns de euros, fondos que se van destinar á mellora da beirarrúa e dos servizos na marxe esquerda da Rúa Rego do Muiño, na Avenida de Lugo ou a renovación integral da Rúa da Casilla. Tamén figuran proxectos de especial interese, como a segunda fase da mellora de servizos e pavimentos na Rúa Pardabazán, a mellora da Rúa do Sol ou a Rúa Ponte de Home por algo máis de 650.000 euros. No ámbito da mobilidade e da seguridade, o Concello ten previsto acometer a reposición de servizos e pavimentos na Avenida da Habana, a mellora de pavimentos e mobiliario na Avenida das Campeiras e as labores de pavimentado en San Xoán do Freixo, Bidueiro ou o Paraño, a remodelación do interior do patio de Santa Bárbara ou a pavimentación do viario a Niño do Azor, ao que hai que sumar outras actuacións xa previstas e que van a afectar a Paipaz, as Gañidoiras, o Aparral ou Espiñaredo cunha inversión superior ao 1 millón de euros. A iso hai que sumar o plan de inversión que a pasada semana recibía luz verde en sesión extraordinaria, o que se vai destinar case 1 millón de euros para acometer o peche e urbanización da pista multideportiva de Bermúi, a mellora do local social de San Pedro do Eume, a rede de abastecemento en San Goñedo e Sucadío, a senda peonil na Cuíña, o saneamento e bombeo da Escola de Bermúi ou as melloras no Parque da Casilla ou no Circuito Municipal de Velocidade. Un listado de proxectos que non só van a axudar, segundo explican dende o Goberno Municipal, a dar vida a un concello máis conectado, que responda ás necesidades dos veciños e máis accesible, senón que tamén é fundamental para a economía local e para o sector da construción do que dependen 400 familias pontesas. Cambiamos de asunto porque tamén se presentaba esta mesma semana na nosa vila o proxecto Activa Verde, unha iniciativa da Xunta de Galicia que conta co respaldo dos fondos europeos Next Generation, neste caso para buscar unha transición xusta e unha reincorporación ao mercado laboral daquelas persoas afectadas, neste caso polo peche das centrais térmicas das Pontes de Meirama. A Xunta de Galicia presentou nas Pontes este mesmo mércores o proxecto Activa Verde, dirixido a favorecer a recalificación profesional e a empregabilidade das persoas afectadas polo peche das centrais de As Pontes e de Cerceda. O secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais, Pablo Fernández, foi encargado de dar a coñecer un programa enmarcado no compromiso do Goberno autonómico co desenvolvemento dun mercado laboral máis sostible, enfocado ás novas oportunidades que xorden ao redor das tecnoloxías verdes e da eficiencia enerxética. De dotar de oportunidades laborais, porque creo que o máis importante para todos nós é poder desenrolar na nosa vida un proxecto autónomo, un proxecto de vida que nos permita ser independientes. Polo tanto, creo que ter oportunidades laborais pois é o máis importante. Pola Casa do Peso tamén pasaron o subdirector xeral de Relacións Laborais, Carlos Gómez, o secretario xeral de Asime, Enrique Mallón, a secretaria xeral da Confederación de Empresarios da Coruña, Marina Graña, e representantes dos sindicatos Comisións Obreiras e UGT Fica Galicia, que deron conta das vantaxes de participar neste proxecto que conta co respaldo dos fondos europeos de transición xusta.
Denantes de que arrancase o acto, o BNG celebrou tamén diante da Casa do Peso unha concentración que levou por lema non á fraude da transición xusta, en a que participaron unha vintena de persoas en demanda dunha transición xusta real e non dun proceso de reconversión, que o seu xuizo é o que está a pasar tanto nas Pontes como en Cerceda. Cambiamos de asunto porque tamén o pasado 10 de outubro celebrábase o Día Internacional da Saúde Mental e o Concello das Pontes sumábase a esta celebración da man da Asociación de Saúde Mental de Ferrol, Eume e Ortegal. O Concello das Pontes convertíase neste caso no epicentro das celebracións na comarca da man dunha lectura do manifesto e tamén dunhas declaracións do propio alcalde Valentín González Formoso. O Concello das Pontes sumouse esta semana a celebración do Día Mundial da Saúde Mental e que se conmemora cada 10 de outubro dende 1992. A Casa do Concello serviu como escenario dun acto institucional que estivo encabezado polo alcalde das Pontes Valentín González Formoso e o presidente da Asociación de Saúde Mental Ferrol, Eume Ortegal, Félix Pena, ao que se sumaron tamén usuarios da entidade, Adil Tania Pardo, o responsable do Servizo de Saúde Mental da Área Sanitaria de Ferrol, Alberto Durán, e representantes de distintas asociacións locais. González Formoso agradeceu a elección das Pontes como escenario do acto central das actividades en conmemoración desta xornada e que ao longo do mes de outubro vai desenvolver a asociación, da que quixo neste caso poñer en valor o gran traballo que realizan ao longo de todo o ano coas persoas enfermas e as súas familias. Facendo referencia ao lema deste 2025, compartimos vulnerabilidade, defendamos a nosa saúde mental. O primeiro edil poñía o foco en que calquera persoa pode sufrir un problema de saúde mental, xa que todos somos vulnerables nun mundo que está a vivir múltiples crises e emerxencias climáticas, bélicas, sanitarias ou económicas que impactan a nivel físico e mental. De feito, este ano, a Confederación de Salud Mental de España apostaba por centrar as súas actividades nas distintas crises que afectan a todo o planeta, dende ambientais, como os últimos incendios que asolacaron o país, ata os conflitos armados máis recentes. Neste senso, o alcalde Pontés reclamou que é necesario incrementar os recursos públicos para abordar esta problemática, ademais de crear unha rede psicosocial especializada en emerxencias con diferentes enfoques comunitarios para reducir estas vulnerabilidades. González Formoso fixo fincapé na necesidade de impulsar plans de emerxencia multidisciplinares e na posta en marcha de recursos e servizos de apoio emocional e acompañamento, xunto con políticas de prevención e atención temperá de saúde mental. Considerando que ditas emerxencias teñen un grave impacto non só na saúde física das persoas, senón tamén na súa saúde mental e no seu benestar. Considerando que son as persoas que teñen problemas de saúde mental que son especialmente vulnerables ante unha situación de emerxencia, no Concello das Pontes proclamamos o Día Mundial da Saúde Mental e instamos a que se aumenten os recursos públicos destinados á saúde mental en España, poñendo en marcha unha rede psicosocial especializada en emerxencias e desenvolvendo enfoques comunitarios para reducir estas vulnerabilidades. Tamén que se impulsen plans de emerxencia que contemplen as necesidades das persoas con problemas de saúde mental, con perspectiva de xénero e con enfoque multidisciplinar, como parte de calquera resposta humanitaria. Que se poña en marcha todo tipo de recursos e servizos de apoio emocional e acompañamento ás persoas afectadas e se promovan intervencións temperás baseadas na escoita activa. Tamén que se contemple a saúde mental tras cada emerxencia, mapeando as necesidades, establecendo plans de acción e avaliando o impacto no benestar emocional da poboación. Para o primeiro edil tamén é fundamental que tras cada situación de emerxencia de calquera tipo se contempla a saúde mental mediante un plan específico que complemente outro tipo de actuacións de reconstrucción e respaldo ás persoas afectadas ante unha catástrofe. Félix Pena compartía as demandas do alcalde Pontés e tamén demandou das administracións a creación dun programa específico de actuación en prol do cuidado da saúde mental e que teña como eixo políticas de prevención, intervención e recuperación, que parta dunha política de cuidados de saúde mental común a nivel nacional, sen lugar á improvisación, e que ao seu xuizo é moi necesario para cubrir as necesidades das persoas enfermas e das súas familias. Este año el movimiento asociativo Salud Mental quiere poner foco en una realidad común. En todas las personas somos vulnerables frente a las múltiples crisis de emergencias que atraviesan el mundo y en cualquier parte puede verse afectada su salud mental. Aunque este escenario se hace urgente impulsar medidas de prevención, fortalecer las redes de apoyo comunitario, mejorar los servicios de atención y fomentar una cultura basada en la empatía, en el cuidado mutuo de la reconstrucción mutua, con reconstrucción colectiva. El argumentario de este año está enfocado en la emergencia medioambiental, climática, conflictos bélicos, emergencia sanitaria, emergencia tecnológico-industrial y emergencia económica.
Precisamente para cubrir estas necesidades, González Formoso puxo en valor o proxecto que xa está en marcha nas Pontes, a que será a primeira residencia de saúde mental na comarca, con capacidade para 25 persoas, con terapias individualizadas, actividades de ocio e lecer e servizos de todo tipo para os usuarios. Unha bella demanda que agora vai cobrando vida, grazas, segundo apuntou González Formoso, o traballo e esforzo da Asociación de Saúde Mental de Ferrol e Ume Ortegal, e que en breve será xa unha realidade. O acto rematou coa lectura do manifesto elaborado dende a Confederación Española de Saúde Mental e no que se volvía a reclamar neste caso medidas de respaldo para enfermos e familias, ademais de políticas sanitarias públicas que permitan axudar ás persoas enfermas. Continuamos a falar de saúde, pero neste caso da man dunha nova iniciativa solidaria que mañá poderemos neste caso desfrutar no Auditorio Municipal Alobi e tamén sumarnos a ela, porque a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro, co respaldo do Concello das Pontes, vai organizar a primeira gala solidaria precisamente para recadar fondos dirixidos ás distintas investigacións que realiza esta asociación. A actividade arrancará ás 8 do serán no Auditorio Municipal Alobi e con unha intensa programación protagonizada por artistas locais. Cada vez que hai unha iniciativa solidaria de por medio e unha boa causa coa que colaborar veciños e veciñas das Pontes arriman o ombreiro e dan conta do seu respaldo. E de seguro que mañá ponteses e pontesas volverán responder ao chamamento da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro, ateigando de público ata a bandeira ao Auditorio Municipal Alobi da man da primeira gala solidaria Concello das Pontes. O obxectivo é recadar fondos para as actividades e investigacións que realiza a Asociación Española contra o Cancro e respaldar a veciños con esta enfermidade e as súas familias, pero tamén apostar polo bo facer dos nosos artistas nunha xornada solidaria que vai ser do máis entretida. Así, mañá, polo escenario da Lobi, poderemos desfrutar da música do grupo do Rockservatorio, integrado polo alumnado e corpo docente do Conservatorio de Música das Pontes, e o humor da compañía de teatro Catre, da man de varios sketches. Con eles, o condutor do programa de Radio Galega Pensando en Ti, Pepe Capelán, que vai exercer de mestre de cerimonias. A gala, que conta co respaldo do Concello das Pontes, dará comezo ás 8 do serán e as localidades van ter un prezo de 5 euros e pódense mercar unha hora denantes do inicio da propia gala na billeteira do Auditorio Pontes. Máis asuntos, porque o Concello vén de poñer en marcha unha nova campaña de promoción da compostaxe, neste caso, para todos os residuos que se dirixen ao colector de cor marrón. A idea é propoñerlle a veciños e veciñas que estén interesados en participar a posta en marcha dunha nova campaña de compostaxe con composteiros propios nos seus locais. O Concello das Pontes quere apostar por axudar ao medio ambiente. Unha moi boa opción son os pequenos xestos que veciños e veciñas podemos realizar nos nosos fogares e que non supoñen esforzo algún. A reciclaxe é un deles, de aí que o Executivo Local apostase por poñer en marcha unha nova campaña de compostaxe doméstica dirixida ás persoas que dispoñan dun pequeno terreo. Deste xeito vaise lograr recurtar o gasto que supón parte do lixo que xeramos nos nosos fogares, xa que a metade do que producimos está composto por materia orgánica, e actuar sobre este factor é un paso fundamental para avanzar cara a un modelo de consumo máis sostible e respetuoso co entorno. A nova campaña vai incluir a entrega gratuita de composteiros individuais xunto con formación práctica para as persoas participantes. Ademais, vaise contar cun servizo de asesoramento e seguimento personalizado para garantir o bo uso dos composteiros e resolver dúbidas ao longo do proceso. Para poder sumarse a esta iniciativa, abonda con formalizar a inscripción na web aspontes.ocaminosostible.gal, onde tamén se pode consultar información adicional sobre os servizos municipais de xestión de residuos. A inscripción tamén pode realizarse de forma presencial no propio Concello ou no teléfono 647 521 464. E onte botaba a andar unha das citas gastronómicas máis populares do ano aquí na nosa vila. Arrincaba a nova edición do certame de tapas Saborea as Pontes, con 13 locais hostaleiros que van loitar ao longo dos vindeiros días por facerse co favor do público e tamén do xurado profesional coas súas propostas, e onde atopamos peixe, bocadillos, hamburguesas e distintas iniciativas do máis saborosas. As Pontes é terra gastronómica fora do común, e a proba non só a tivemos na Feira do Queixo do Mel do pasado domingo ou a imos vivir da man dunha nova edición da Feira de Fungos e Cogomelos. Tamén a podemos desfrutar dende onte mesmo grazas a unha nova cita co certame Saborea as Pontes. Nova convocatoria dun dos concursos de tapas de máis sonada contorna que vai celebrar ata o domingo día 26 a súa edición número 15, xa con 13 propostas de outros tantos locais hostaleiros da vila do máis saborosas, novidosas e sorprendentes. Tostas, hamburguesas, pasta rechea, carnes do máis saborosas,
produtos do outono como os cogomelos ou receitas clásicas son algunhas das propostas que dende onte xa podemos degustar a un prezo de 2,5 euros. Como sempre, ao longo das 8 xornadas do certame, os clientes poderán tamén emitir a súa votación. Para iso hai que cubrir con 6 selos de outros tantos locais participantes a papeleta do certame e incluir os nosos datos e o nome do bar que consideramos que conta coa mellor proposta e que se debe facer co título de etapa máis votada polo público. Así imos entrar no sorteo de 6 premios de 200 euros. A SEMADE tamén se habilitou como novidade unha app para o móvil na que podemos votar e da que sairá a tapa Guau, a máis sorprendente do concurso e que porá en xogo un premio de 600 euros entre os votantes. Por suposto, un terceiro recoñecemento será o de mellor tapa do ano e que vai ser neste caso das valoracións do xurado profesional. Agora temos por diante aínda varios días para sorprender os nosos padais e, como sempre, con diferentes horarios, xa que as tapas vanse repartir nas xornadas de xoves e venres de 7:30 a 11 da noite e xa os sábados e domingos tamén ao mediodía, de 12 a 3 da tarde. Seguimos a falar de, neste caso, propostas gastronómicas do máis exitadas polos nosos padais, porque o pasado domingo tiñamos nova edición da Feira do Queixo e do Mel de Goente, unha iniciativa respaldada pola Casa do Mel e tamén polo Departamento Municipal de Hostalería, Turismo e Comercio, que volvía a ser todo un éxito. O sabor doce do mel e a suavidade do queixo da nosa comarca volvían xuntarse o pasado domingo en Goente para rubricar novo triunfo da edición número 15 da Feira do Queixo do Mel das Pontes. Unha convocatoria que logrou unha vez máis un gran éxito de público e que poucos quixeron perderse a oportunidade de degustar eses manxares da terra e ata de desfrutar das múltiples actividades ideadas pola organización para esta xornada gastronómica. O bo tempo axudou a que ducias de veciños, tanto das Pontes como de outros concellos de diferentes puntos da xeografía galega, se animasen a vivir esta xornada, na que novamente a Casa do Mel, que serías de Leume o Concello das Pontes, volvían a unar esforzos para promocionar dous dos manxares máis característicos e valorados desta zona. É que a Feira Pontesa é xa todo un clásico destas datas na contorna e que poucos se quixeron perder. Un novo éxito do que se congratulaban dende a organización do evento. Bueno, agora que xa pasadas 12 da mañá estáse vendo pois como todos os anos, non? Que funciona moi ben esta feira, chegase xente, incluso acaba de baixar un autobús de xente de Pontevedra que ven especificamente a ver esta feira do Mel e do Queixo de Goente, un día maravilloso, que eso tamén axuda, pero bueno, moi contentos porque a verdad que están participando novos postos, por exemplo de queixo, agradecer a Biscato, que é de artesanía alimentaria, igual que serías de Leume, que se achegue a esta feira, que unha queixería de Sillobre con queixo fresco, que tamén é a primeira vez que ven, entonces, bueno, todo isto vai sumando ano tras ano, pois darlle unha relevancia máis importante á feira no tema productivo e tamén, como sempre, a Casa do Mel, que trae apicultores que están innovando moito, xente certificada de CRAEGA, de apicultura ecolóxica. Eu penso que ano tras ano unha valoración moi positiva porque se vai profesionalizando o sector, estamos dando a oportunidade pois, de coñecer estos novos produtores e produtoras que cada vez son máis. Bueno, esperar que disfrute toda a xente e os veciños daqui das Pontes e de toda a comarca, que nos consta que son moitos os que están esperando esta feira para vir a comprar produto de tempada, tamén produtores locais que hai con castañas, cogumelos, calabazas, en fin, un montón tamén de artesanía. Nada, encantadísimos, a primeira impresión, pois, o certo é que moi boa. Esperemos que aguante así a afluencia de xente ata a última hora da tarde. A proposta para a xornada do domingo contou con todos os alicientes necesarios para captar a público de todas as idades e arrancaba, como xa tradicional, coa apertura dos postos de mel, queixo, produtos agroalimentarios e artesanía, en a que foi posible dende degustar o mel das Pontes, Monfero, Vilalba ou Lorenzá, ata o saboroso queixo da Faeira, Guitiriz ou Fene, e incluso facerse con produtos de artesáns en madeira, coiro ou lã. Non faltou un xantar popular servido por Catering Ferrolterra, un obradoiro de degustación de tapas con queixo e mel e actividades para o público infantil, con talleres de candeas, obradoiros de cociña ou incluso xogos sobre abellas e apicultura. Aínda que a nota negativa chegaba coa suspensión do espectáculo de humor da compañía El Cubo, que por mor dun problema mecánico non foi quen de chegar a Goente a tempo para a súa actuación. A máis este inconvinte, a Feira do Queixo e Mel cumpría con creces co seu obxectivo de recoñecer e poñer en valor estes dous produtos locais e volvía a colocar estes dous manxares de facturación pontesa no ranking dos mellores de toda Galicia. E sempre da man da Feira do Queixo do Mel chegan esas xornadas apícolas que organiza a Casa do Mel de Goente, en a que novamente volvían a apostar pola formación dos seus socios e socias da man de distintas conferencias que foron do máis seguidas.
A marxe da 15ª edición da Feira do Queixo e do Mel, a Casa do Mel de Güente tamén estivo do máis concorrida ao longo da xornada do sábado, e que non podían faltar as tradicionais xornadas apícolas que edición tras edición logran atraer a xereros do mundo e expertos neste eido. Para abrir a mañá contouse coa veterinaria Filipa Pucariso. A veterinaria portuguesa foi encargada de inaugurar esta xornada formativa damando unha charla sobre a importancia dos ácidos orgánicos e das sustancias naturais no control da barroa. A experta dos laboratorios IFarmax puxo especial fincapé na necesidade de combinar os tratamentos tradicionais contra a barroa coas novidades tecnolóxicas existentes no mercado e que, tal e como apuntou, non hai unha fórmula única e máxica e cada apicultor conta cos seus propios trucos. Pucariso deu conta da variedade de produtos no mercado para loitar contra esta enfermidade apícola, cos seus pros e contras, como o Barroxal ou o Timovar, e recomendou aos presentes complementar estes tratamentos cunha boa nutrición das súas abellas e un control continuo das características das súas colmeas. Pero la verdad es que no podemos olvidarnos nunca de que una colmena es toda una cuestión de un equilibrio multifactorial. La barroa sí que es el principal problema, el enemigo número uno, pero no podemos olvidarnos de otros factores que son importantes también para el suceso del tratamiento. Uno de los más importantes es la variabilidad anual. El calendario. La verdad es que estamos muy acostumbrados a escuchar, bueno, ya a esa altura de tratar, aquí en este mes sí que hacemos los tratamientos, pero el calendario no es siempre el mismo. Los años son muy distintos y este año, al menos, bueno, en Portugal, todo se retrasó como que 2 meses. Y por eso, si vamos solamente con el calendario, a veces nos equivocamos. Por eso, no olvidarnos nunca que los años son distintos, las zonas son distintas, las floraciones no entran igual en todas las zonas, por eso es muy importante elegir mediante la realidad de cada uno. Luego, hay otras enfermedades concomitantes en la colmena que a veces las dejamos ahí olvidadas en un canto, pero que quizás tengamos que empezar a mirarlas también. Por ejemplo, el tema de la nosema, que muchas veces, si todo está más o menos bien controlado en la colmena, no nos hace mucho daño, pero si tenemos, por ejemplo, colmenas con la barroa ahí un poquito más descontrolada y si las colmenas no están bien alimentadas, si hay nosema dentro de la colmena, bueno, ahí seguramente que vamos a tener otros signos clínicos, vamos a tener ahí alguna mortalidad adicional de abejas y hay que mirar este tema también. Es tanto más importante cuando hablamos de nosema si pensamos solamente en el tema de los acaricidas sintéticos que funcionan por contacto. Una cosa que sabemos es que la nosema disminuye lo que es el comportamiento higiénico de la abeja y si la abeja tiene su comportamiento higiénico disminuido va a contactar muchísimo menos con las tiras y se va a quedar con menos principio activo de lo que deseábamos. Por eso la eficacia va a ser más baja y muchas veces pensamos, bueno, esto ya no funciona, sigo con las colmenas llenas de barroa, pero bueno, quizás tengamos otras cosas dentro de la colmena que hacen con que la efectividad del tratamiento sea un poquito más baja. Luego, la cuestión de la nutrición, ya hemos hablado que es súper importante. Si las colmenas están bien alimentadas, van a poder resistir bastante más a todo lo que son los factores externos y el tema principal de la charla de hoy era entonces hablar de los orgánicos y empezar a mirarlos y a intentar integrarlos en este esquema de rotación de ingredientes activos. Tras esta primeira charla tomaban os relevos integrantes da Casa do Mel Iago Vilela e Iria Bellas, que presentaron o plan apícola da Casa do Mel do exercizo 24-25. E xa pola tarde, o enxeñeiro Ramiro Martínez, do Viveiro Pomariño, daba conta das bondades do castiñeiro como especie para a produción de mel. Pomariño apuntou que, sobre todo durante o verán, na súa floración, este tipo de árbores son excelentes como melíferas, aínda que recomendou apostar por chans acedos, profundos e cunha correcta drenaxe para optimizar os resultados. Tras desta interesante charla, tocaba pechar a xornada neste caso coa Asamblea Anual da Asociación Casa do Mel, en a que, como é habitual, se presentou o resumo de actividades deste ano, a programación para vindeiro exercizo e o estado de contas dunha das asociacións con máis socios do Concello, que aglutina a máis de 500 de apicultores non só das Pontes, senón tamén de municipios de toda a comarca e incluso de outras provincias.
Continuamos neste caso no departamento que dirixe Elena López na Concellería de Hostelería, Comercio e Turismo, porque tamén nestes días está a sumar novos éxitos. Un deles é o programa As Pontes Terra de Cogomelos, que celebra estes días a súa quinta edición, tamén de distintos faladoiros, saídas micolóxicas e diferentes obradoiros e concursos do máis interesantes. A pasada semana era o chef e micólogo Antonio Díaz o responsable de impartir un novo faladoiro e que volvía a lograr pendurar o cartel de non hai prazas disponibles. As Pontes Terra de Cogomelos recibiu pasado venres a unha das súas facianas xa habituais e que novamente volvíase contar coa experiencia de Antonio Díaz como protagonista dun dos faladoiros desta edición. O cociñeiro e micólogo ofreceu unha interesante e extensa charla no Centro de Interpretación da Mina en a que solventou as dúbidas dos presentes sobre as mellores técnicas para conservar un produto tan efímero como son os cogomelos. Deste xeito, tomando boa nota dos consellos do experto, as preto de 50 persoas que asistiron a esta xornada formativa puideron coñecer dende os trucos máis sinxelos ata as técnicas máis complexas para deste xeito desfrutar de fungos todo o ano e non só durante o outono. E como punto de partida, unha primeira dúbida sobre a mesa. Hai ou non que lavar os fungos ao chegar dunha saída micolóxica? Pois en verbas de Díaz, o mellor é limpar simplemente cun pano húmido ou cun pouquiño de auga sen chegar a enchoupar o produto. Comparíades un ístolo pegado a un experimento, sin lavar? Se ha cambiado, verdad? Lávanse ou non se lavan as setas? Depende. E eu, na miña casa, se alguén me trae setas ou merco un ístolo, non se pode lavar sempre. Pero claro, lavar non significa enchoupar, Vale. Lavar non é enchoupar, non é sumergir, vale? Non é metelo sobre a auga, podes lavar de moitos xeitos, vale? Sobre todo, non podemos enchoupar os boletales, vale? A ver, este xa é extremo, non trouxemos para verlo, igual este xa estaba mellor no monte, pero este metedes un pouco de auga e enchoupa e pesa. Eu empecé a traer cogumelos e cando non era capaz de conseguirlos e comprarlos a outro, había unha familia que mollaba os boletos. Sabes por como mollaba, non? Cago na leche, está, non é máis que decir. Entón, claro, vamos ou non vamos a lavar os boletos? Claro que podemos lavar os boletos. E algún digo, a ver, este peleño de sei onde o pañeiro. Pasolle un pañiño, unha valleta, vale, non pasa nada. Tampouco pasa nada, coller unha esponxa, vale, un pouco de auga e darlle. Non pasa absolutamente nada. Dicir, o que non vou facer é sumerxir na auga e deixalo na auga aí para que se enchoupe todo, vale? Que se nos pasa eso porque non nos fiamos de que estea máis ou menos sucio, máis ou menos limpio. Os que tedes o deshidratador é unha arma fabulosa, pero fabulosa. Por qué? Porque, sobre todo, xa non só na limpieza, pero que pasa cando sai ao monte un día de chuvia a morrer? Pois moitas veces están tan enchoupados, vale, que xa extraen de serie, porque dixemos antes que os cogumelos están no monte, e no monte hai auga, e hai vento, e hai un montón de historias, vale. Ten en conta que esa auga que ven no monte, na maioría dos casos, incluso dá unha serie de amargores ao cogumelo, vale. Alguns dalles máis que outros, vale. O mismo amargor que lle dá un boleto primeira que lle pode dar, por exemplo, unha cantarela. Díaz apuntou que é importante coñecer as características de cada especie para aplicar o correcto tratamento de conservación e que non todos os fungos teñen o mesmo tamaño ou humidade e incluso sabor que se pode alterar dependendo do tratamento de conservación que se lles dé. O cociñeiro tamén adicou parte da sesión ás tres formas máis habituais de conservar estes alimentos: a deshidratación, a conxelación e a conservación ao vacío. E que, tal e como apuntou, tamén hai que controlar porque non todos os fungos responden do mesmo xeito a estas técnicas. A SEMADE ofreceu consellos ao público presente desas preelaboracións máis básicas e sinxelas previas á conservación, xa que, tal e como explicou, é necesario sempre limpar un fungo denantes de conxelalo e tamén fervelo. A hora de apostar pola deshidratación, o experto apuntou que é imprescindible limpar ben o produto e despois filatealo e poñelo a secar nun pano de tela para extraerlle toda a humidade e xa se apostamos pola conservación ao vacío, nada mellor que usar aceite, sal ou vinagre. Por suposto, houbo tempo para solventar as dúbidas dun público do máis participativo que foi quen de descubrir todos eses pequenos trucos de experto que dende hai anos aplica Díaz. E se o venres a charla de conservación de cogomelos foi todo un éxito, tampouco quedaba atrás a saída micolóxica familiar polo Forgoselo da xornada do pasado domingo. Máis de medio cento de persoas de diferentes idades se sumaron a esta expedición que partía a primeiras horas da mañá baixo a dirección dos micólogos de Amabul, Rubén Vilasenín e Miriam Miramontes. Co cesto na man, as familias participantes percorreron o couto do Forgoselo recollendo diferentes especímenes tanto comestibles como
como velenosos, para xa a volta participar nunha xornada didáctica na que os presentes puideron descubrir máis polo miúdo as características de cada un dos exemplares recollidos. A actividade volvía a ser todo un éxito tras a súa estrea o pasado ano, dai que se esgotasen as prazas dispoñibles para esta saída. Agora as Pontes Terra de Cogomelos descansa por uns días, pero iso sí, xa coa ollada posta en novas iniciativas. De feito, para o venres día 24 ás 6:30 na Casa do Peso, está previsto que o cultivador ecolóxico Rafael Corral ofreza unha sesión informativa sobre a súa marca Setabella, adicada á produción de xitaque ecolóxico. A cita será novamente con entrada gratuita, pero iso sí, con inscripción previa no espazo en redes de As Pontes Terra de Cogomelos. E ímonos agora aquí ben pretiño ata a Praza da Capela do Carme, onde dende hai unha semana xa podemos desfrutar do novo mural de As Pontes en Pezas, elaborado por Delio Rodríguez. O artista vigués competía neste caso no certame Street Art Cities do mes de setembro para escoller o mellor mural do mundo deste pasado mes. Unha iniciativa, un concurso no que a proposta pontesa remataba na segunda posición. Veciños e veciñas non poñamos en dúbida que o mural da Praza do Carme dedicado á patroa das Pontes era unha das propostas artísticas máis fermosas do planeta e agora o mundo danos a razón. É que o traballo desenvolvido por Delio Rodríguez Cés ven de colarse entre as 3 mellores propostas muralísticas do planeta do mes de setembro, segundo a plataforma Street Art Cities. A campaña impulsada polo Concello das Pontes para respaldar esta proposta daba os seus froitos e a obra do artista vigués competirá a finais de ano co resto de traballos máis votados ao longo destes últimos meses o abeiro desta plataforma. Festas do Carme lograba facerse coa segunda posición neste certame internacional, tan só por detrás de En el borde, de Roberto Carlos Treviño, que se atopa na cidade mexicana de Monterrey, onde unha imaxe cuberta en azul do mítico amigo de Snoopy Carlitos serve como representación da infancia e daqueles nenos e nenas con trastorno espectro autista, e tamén como homenaxe a esas familias e especialistas que con paciencia, amor e comprensión traballan con estes nenos e con estas nenas. Pola súa parte, a obra pontesa, a derradeira incorporación ao proxecto As Pontes en Pezas, é unha homenaxe ás festas do Carme e integra non só a imaxe da capela, senón tamén a música tradicional e a mítica alfombra de flores que cada ano se deseña en homenaxe á patroa. Esta foi a segunda máis valorada do mes de setembro polos usuarios e usuarias desta plataforma. En terceira posición quedaba o mural Valor of the Devil Eye, deseñado polo artista Mosaico para plasmar a Valor, o deus dos deuses, e que se atopa na cidade de Drogheda, en Irlanda. Agora estes 3 traballos competirán co resto de obras seleccionadas ao longo de 2025 polo título a mellor proposta muralística do mundo, onde seguro que a representación das nosas festas volverá a quedar nos postos máis altos da clasificación. Tamén hoxe lles falamos das últimas iniciativas formativas que chegan dende Coempo, porque ao longo das últimas semanas estiveron a desenvolver para os seus socios e socias un interesante curso de marketing digital. A marxe da intensa actividade de promoción e impulso do tecido comercial e hostaleiro da nosa vila, que durante todo o ano se desenvolve da Asociación Coempo, a entidade que preside Monserrat Castelo tamén está a facer fincapé na necesidade de formar os seus socios e socias para ofrecerlles novas ferramentas e recursos cos que mellorar o seu posicionamento nas redes e darse a coñecer e promocionarse máis aló da nosa vila. É que Coempo leva xa varios anos apostando por cursos de todo tipo, que aunan teoría e práctica, dirixidos a todos os sectores e con todas as temáticas que poden ser de utilidade para os seus socios e socias. Así, a última proposta que ven de pecharse foi un curso de marketing digital e que impartiu a experta na materia Nerea Armendariz, responsable da axencia Onda Viral dedicada a este sector. A experta ofreceu un interesante obradoiro que se clausurou a pasada semana e no que participaron varios dos comerciantes da vila. O obxectivo foi aproveitar as redes sociais para que cada comercio puidese deseñar unha estrategia digital propia, individualizada e que aporte valor ao negocio. Durante 11 sesións, os participantes puideron aprender a sacarlle o máximo partido ás distintas redes sociais, a organizar as súas publicacións e a empregar todo tipo de recursos dispoñibles para fidelizar a súa clientela, responder ás súas necesidades e aumentar o seu número de vendas. Un interesante taller que terá continuidade con novas propostas para outros sectores máis aló do comercial, xa que, por exemplo, aproveitando a celebración do programa micolóxico As Pontes Terra de Cogomelos, tamén esta semana, da man de Coempo e da Concellería de Turismo, Hostalería e Comercio, o cociñeiro Antonio Díaz ofrecía un obradoiro específico de formación para a hostelería local cos fungos e cogomelos como principais protagonistas, e no que, ademais de dar conta das distintas técnicas de conservación deste produto, tamén se impartiron consellos e receitas para sacarlle o máximo partido a cada exemplar. Entramos agora en terreo cultural para falarlles da celebración do Día Internacional da Muller do Rural, que se celebraba o pasado mércores. A iniciativa tamén se conmemoraba nas Pontes, neste caso da man dun cineforum que se desenvolvía na Casa do Peso, e como protagonista escollíase a curta metraxe O Lavadoiro.
As Pontes foise esta mesma semana dunha das proxeccións incluídas no Ciclo Nacional de Cine Mulleres Rurais impulsado polo Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación para conmemorar o Día Internacional da Muller Rural. O Concello, xunto coa Asociación Seitura 22, aunaron esforzos para poder tomar parte neste ciclo nacional e que celebra a súa 8ª edición. Así, o pasado mércores, xornada na que tamén se conmemora o Día Internacional da Muller no Rural, proxectouse na Casa do Peso a curtametraxe Lavadoiro, un proxecto dirixido por Ana Amado e Lois Patiño. A historia recolle como os antigos lavadoiros públicos son fundamentais non só como punto de reunión das mulleres do rural, senón tamén como espazo de socialización e de transmisión oral da memoria dun pobo, un lugar onde as mulleres son a parte imprescindible para ese proceso de mantemento do patrimonio material e da memoria. Ademais desta proxección, este ciclo inclúe máis de 800 proxeccións e actividades en 470 localidades das 17 comunidades autónomas e que se van desenvolver ata mediados do mes de novembro. Así, ata o 31 deste mes, este ciclo tamén vai ofrecer unha programación online gratuita na súa web oficial, accesible tamén dende 13 países da América Latina e do Caribe. E do cine do pasado mércores, o que nos agarda para mañá e tamén para o domingo na Casa do Peso. Para os máis pequenos temos a proposta de animación Ponio e para o público adulto unha comedia dramática titulada Los Materialistas. Ademais do cine de transformo social que chegaba ás Pontes da man do ciclo de cine Mulleres Rurais, esta fin de semana a Casa do Peso volverá a albergar novas propostas máis comerciais e que nos permitirán desfrutar do tempo de ocio da fin de semana e sen ter que sair da nosa vila. Unha proba témola nas dúas grandes películas que tanto mañá como domingo van protagonizar a cartelera da Casa do Peso. Así, para a sesión adulta, teremos a última incursión na gran pantalla de Dakota Johnson. Trátase de Materialistas, unha comedia dramática na que a actriz vai contar coa compañía de Pedro Pascal e Chris Evans e encarna unha casamenteira acostumada a emparellar os solteiros máis codiciados de Nova York, pero cunha vida sentimental bastante revolta. Se lo consigo. Eres la matchmaker. ¿Quieres tomar algo? Claro, coca y cerveza. Hola, colega. Hola, John. No esperaba encontrarme contigo hoy. Te he echado de menos. Anda ya, si ni siquiera te acuerdas de mi cara. Lucy M., la eterna soltera. Podría salir con alguien mejor que yo. Mi instinto no suele fallar. Bebé. Hola. Wow. ¿Entiendes de probabilidades? Tú eres lo que llamamos un unicornio. Una fantasía imposible. ¿Cuánto cuesta este piso? 12 millones. ¿No te irás a casar con él? ¿Por qué no? Porque es guapo y rico. No creo que sea de los que comparten piso. ¿Ese es mi cargador? Cuando veo tu cara, veo arrugas e hijos que se parecen a ti. ¿Dónde nos pone eso? ¿En qué piensas? Creo que ya no se me da muy bien mi trabajo. Les prometemos amor, pero los cálculos no cuadran. ¿Por qué se casa la gente? Porque se sienten solos. Y tienen esperanza. A decisión de Dakota Johnson poderemosla coñecer no cine mañá ás 7:30 da noite ou xa na sesión do domingo dende as 7:30 da tarde. E os máis pequenos teñen dobre cita tamén na fin de semana, mañá e o domingo ás 5. Será co proxecto Ponio en el acantilado, a historia dun neno de 5 anos e a súa relación cunha particular princesa capaz de transformarse en peixe e que ten como punto de partida o clásico da sereiña de Disney. ¡Es Sosuke! ¡Ese chico es un genio con su edad y míralo! ¡Lisa! Dicen que te quiere. Que te quiere mucho, mucho. A Ponyo le gusta Sosuke. Y por eso quiero tener un cuerpo humano. ¿Ponyo? Me gusta el nombre que le han puesto. Ahora usa la magia como le apetece. Y ha abierto una brecha gigantesca entre ambos mundos. Te quiero, Sosuke. Cuando yo estoy... Tienes que devolverla al mar cuanto antes o vendrá un tsunami a buscarla. ¡Lisa! ¡Uy, qué divertido! ¡Lisa! ¡Uy, qué divertido! Mi amiga Ponyo es así. Y cantamos Ponyo, Ponyo, Ponyo es una niña. ¡Es una niña! ¡Una niña de la edad de Sosuke! Verás qué guapa. ¡Una niña se ha caído al agua! Ponyo, Ponyo, como una balita es. Y eso que le prometí a Ponyo que la protegería.
Ponio proxetarase mañá o domingo, como dicíamos, ás 5 da tarde e as localidades xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou na billeteira da Casa do Peso unha hora denantes de cada proxección. E do cine ao teatro, porque xa está en marcha un novo ciclo de outono de teatro profesional aquí no Concello das Pontes, que cada semana nos está a ofrecer sobre o escenario do Auditorio Municipal Aloví diferentes propostas do máis chamativas. Os encargados de inaugurar este ciclo de 2025 foron os santiagueses Morra co Conto, que presentaron aquí na nosa vila a súa produción Tronso. O ciclo de teatro profesional do Concello das Pontes non podía escoller mellor formación para abrir a súa edición deste outono e que dende Compostela chegaba o pasado venres a compañía Morra o Conto. Male a súa xuventude, xa que hai tan só 4 anos que Morra o Conto é unha realidade, a formación aterrou no escenario da Aloví da man de Tronso, unha comedia dramática na que se aborda un momento na vida que todos temos que afrontar, como é a morte dunha persoa especial, un ser querido, mediante a reflexión, a mestura da musicalidade e a danza e diferentes postas en escena onde se aborda esa falla, ese sentimento de que nos falta alguén, pero ao mesmo tempo aí está a súa presenza cuidando de nós e coa dirección maxistral, texto e dramaturxia de Rafa Martínez, Tronso foi quen de conectar co público que se citou no Aloví na noite do venres. Querida, temos en camiño un bebé de 4 kilos 200. Preciso que estés concentrada. Non é a baladí. Non é baladí. Non é a baladí. Non é, non. Dilatada. Agora non. Vostede non é doente. Pensei que eu puedo. O bebé. Iso espero. Estou un pouco mareada, doutor. Doutor, que sangrase, non sei que lle pasa. É grave. Non, mamá. Bastante grave. Gravísimo, mamá. Vou precisar fórceps e forzo brando. Vale. El signo zodiacal? Leo. O dado é? Piscinia. Estou un pouco mareada. Doutor, falamos, doutor. Pola Virxe do Carme. Miguel Gendre, Lara Pouso e Lidia Veiga foron os encargados de dar vida ás distintas personaxes protagonistas desta historia integrada por varias situacións da vida cotiá. Esta mesma noite, o abeiro deste ciclo teatral de outono está a ser a formación ourensa Sarabela Teatro a protagonista da sesión co seu dragón de ouro. Xa para o día 24 teremos a Ibuprofeno Teatro e a súa reconversión, tamén dende as 8:30 do serán, sobre o escenario do Auditorio Municipal Aloví. E toca agora falar de actividades para os máis pequenos, porque onte regresaban os xoves na Biblio. Iso sí, tocaba cambiar o escenario da Casa do Peso pola Biblioteca Municipal, onde a compañía Ela Sabe desenvolvía o xogo das escritoras. Os xoves na Biblio viviron onte unha xornada moi diferente ás habituais, neste caso da man da visita de Ela Sabe e o seu xogo das escritoras. A proposta, que se desenvolveu nas propias instalacións da Biblioteca Pontesa, desta vez non tiña nada que ver cos contacontos, actuacións de monicreques ou lendas musicadas, aínda que iso sí, a lectura tamén foi a protagonista da man dunha curiosa proposta, un particular xogo da oca xigante. O obxectivo era ir de casilla en casilla descubrindo a grandes escritoras de todos os tempos, dende Rosalía de Castro, ata Marián Satrapi, a Grega Safo e figuras xa máis contemporáneas como a creadora de Harry Potter, J.K. Rowling, ou a artífice das aventuras de Manolito Gafotas, Elvira Lindo. Pero iso sí, non só abondou con tirar o dado porque os pequenos e pequenas participantes tamén tiveron retos e misterios que resolver con buscas de libros misteriosos entre os andeis da biblioteca ou a elaboración de debuxos e incluso de textos para solventar todos os escrebacabezas que se poñían en cada casillo. Unha forma do máis atractiva e novidosa de achegar aos máis pequenos e pequenas ás grandes escritoras da literatura universal de todos os tempos e xéneros e que en moitas ocasións pasan desapercibidas. Tras desta cita, xa a vindeira semana, Xoves na Biblio terá a festa do Samaín como protagonista. Neste caso, cunha sesión que van dirixir dende o Espazo Infantil Picariños coa súa historia Zalaira no Samaín, que se vai representar na biblioteca dende as 6 da tarde. A convocatoria será de participación libre, pero con inscripción previa, xa que o foro é limitado. Tamén nestes últimos días estivemos de visita na Asociación de Veciños das Campeiras. Ali propoñíanos, neste caso, para disfrutar da fin de semana, un interesante taller de cerámica. A Asociación de Veciños das Campeiras sorprendía esta fin de semana cunha actividade que pouco tiña que ver cos obradoiros habituais que ofertan durante o resto do ano, e que nada mellor que apostar por unha novidosa iniciativa en a que ao mesmo tempo as persoas participantes puideron valorar ese traballo que hai detrás dunha cunca ou dun prato artesán. Así, o pasado sábado, o local da Rúa Cobelos acollía un taller intensivo de cerámica, no que os participantes puideron vivir paso a paso a transformación da arxila nun fermoso prato para o almorzo.
Da man da artista cedeiresa Martina Beceiro, do estudio Mai Cerámica, unha dúcia de persoas participaron nesta tarde de sábado moldeando o seu prato e a súa cunca, dándolle cor, vivindo a espera que supón o seu cocido e, finalmente, dándolle unha fermosa capa de esmaltado. Houbo quen se decantou polas cores clásicas, do branco e azul, e tamén quen innovou coa forma ou cos patróns de decoración, pero no que todos os participantes coincidiron foi no divertido desta actividade en apreciar o traballo que hai detrás de cada peza artesanal que en moitas ocasións custanos valorar. E ofrecémoslles agora un plano máis interesante non só para desfrutar da fin de semana, senón tamén dos vindeiros días, porque o taller artístico Comeluz conta xa cunha nova mostra expositiva. Trátase de Febre Térmica, ideada polo artista Laika Marmota. O taller artístico Comeluz vende recuperar coa chegada do curso escolar o seu programa de exposicións 12 meses 12 artistas, en o que con cada mostra podemos descubrir a un creador ou creadora da comarca. Así, para inaugurar esta nova tempada, contouse co ferrolán Alexandre Casal, máis coñecido como Laika Marmota, que presentou o pasado sábado nas Pontes o seu proxecto Febre. Máis dunha trintena de obras integran esta colección que botaba a andar en 2022 e que en cada lugar polo que pasa inclúe algunhas referencias locais. Nesta ocasión non foi menos, e Febre transformouse en Febre Térmica, con varias propostas artísticas nas que tamén a cheminea pontesa ten o seu protagonismo. O autor representa nos seus traballos o caos, os diferentes elementos que ten na súa cabeza con distintas propostas ateigadas de cor, nas que podemos atopar dende referencias á saúde mental ata o cambio climático, a crise de vivenda ou a situación xeopolítica que estamos a vivir. Todo isto coa mestura de acrílico, deseño digital, fotografía ou pintura en spray sobre distintos tipos de bases e que tamén incorpora textos obra do propio artista. Pero o traballo de Laika Marmota non queda aí, porque este artista multidisciplinar tamén idea videoclips para músicos da zona. Unha mostra é o seu último traballo elaborado para o cantautor Diego Quant, e que tamén participou coa súa música en directo na posta de longo deste proxecto. Una nueva obsesión, una nueva obsesión, suena en mi habitación, una nueva obsesión. Secretos en busca de una nueva emoción, una nueva obsesión, una nueva obsesión, suena en mi habitación, una nueva obsesión. Obsesión. Febre Térmica é unha moi boa opción para desfrutar dunha tarde de ocio na nosa vila, xa que a entrada é totalmente gratuita, e para visitala abonda con pasarse durante este mes, en horario de tarde, polas dependencias do taller artístico que dirixe Sergio Picos na Avenida da Habana, número 42. Pois xa non temos tempo para máis. Como sempre, agradecerse a súa confianza nesta casa para manterse o día da información municipal e emprazalos a unha nova cita. Venres que ven, novamente, coa actualidade de toda esta última semana con todos eses temas que son relevantes para os veciños e veciñas das Pontes, o venres que ven, como dicíamos, 9:30 da noite. Na mentras, a información continúa na web aspontes.org e, por suposto, nos servizos da Radio Municipal de Radio EOM todos os días, de luns a venres a 1:30 da tarde. Vémonos a vindeira semana.